Boas... Empezamos ben. Nin farrugo con este tono. Boa noite, amigas, amigos. Boa noite, Compostela. Boa noite, Galicia. Así neste tono, sí, non? Ben. Vamos facer unha viaxe agora de final de meeting, de final de campaña. Nesa viaxe, nun momento determinado, van sonar as campás. Non van ser estas, van ser outras. Van ser as campás do camiño que estábamos facendo. Cando soen as campás, teremos que tomar unha decisión, porque as campás, como a berenguela, durante moito tempo, en todas as cidades, nas vilas, nas parroquias, marcaron un destino. Un destino do que xa sabe escrito. Ding, dong, ding, dong. Era sí, non, sí, non. Era un destino que xa nos viña marcado. Era como se houvese alguén ou algo que nos marcase por onde tiñamos que ir, e onde era o sí e onde era o non. Como se non puidésemos decidir o noso futuro, como se non podésemos decidir o noso destino. Por unha vez na historia, ou por dúas, ou por tres, pero hoxe, o domingo, por primeira vez na historia, imos collernos as campás e imos decidir se sí ou imos decidir se non. E no medio dese camiño, cando vos pregunten, me diredes as preguntas do destino, se será sí ou se será non. Vai ser a complicidade que gardemos durante esta noite. Compostela, amigas e amigos, nunca foi final de nada, e moito menos do Camiño de Santiago, sinto dicir, a pesar de que montastes aquí o tenderete, que, como todo o mundo sabe, remata en Fisterra. Por o seu nome está. Así que, aló, en Fisterra comeza a nosa viaxe. Situádevos en Fisterra, no cabo do mundo, e pechade os ollos. Estamos aló en Fisterra, ollando o mar. Vemos ao lonxe o barco partido, vémolo estragado, estragando o mar o noso medio, enchendo todo de chapapote. Unha mancha negra que o cobre todo, a negrura da noite do Partido Popular. Recordade, estamos doídos, estamos indignados. Entran ganas de rabear, entran ganas de chorar, pero non hai tempo, hai que reaccionar. Cos ollos cheos de bágoas, dobramos o lombo e as nosas mans núas recollen o chapapote. Está mollado, fai frío, danos igual, as nosas gorxas irrítanse. Collemos frío, collemos catarros, collemos infeccións, danos igual, tanto nos ten, porque o importante é salvar o mar, é salvar a vida, é salvar o ben común. Non nos coñecemos, non coñecemos os que están cerca, non sabemos quen está recollendo o chapapote canda nós. Danos igual. Tal vez non coñezamos os mariñeiros que vemos ao lonxe subidos nas súas barcas apañando co aparello chapapote. Tal vez non coñezamos as mariscadoras, tal vez non coñezamos as redeiras, tal vez non coñezamos a xente que nos rodea e que canda nós se mancha de chapapote, tanto nos ten, son irmáns, porque teñen as maus marchadas de chapapote igual que a nós. Son irmáns. E cos ollos cheos de bágoas, como os nosos soños, recollemos o chapapote. Cando rematamos de limpar, berramos. E cos pés mollados, mirando o ceo, exclamamos: ¡nunca máis! De súpeto abrimos os ollos. Estamos en Fisterra, estamos fronte ao mar.
xa é un mar limpo, un mar cristalino, é natureza, é auga, é vida. E parecía imposible. Pensábamos que non podíamos acabar ca negrura. Parecía imposible, pero fixémolo. Volvemos a tornar o mar limpo. Cas nosas mans fixemos o que parecía imposible. Fixémolo nós sós, sin o mar, sin o barco, sós, sin o goberno popular, sós, todas e todos nós, sós, o que parecía imposible, sen subvencións e sen medios. Limpamos a negrura do noso país. Limpamos a negrura do noso país por compromiso. Porque queríamos que era o que había que facer. Porque era o xusto. E agora, en Fisterra, mirando o mar, estamos na fin do mundo. Estamos na fin do mundo ou non. Convencéronnos de que isto era o fin, de que Galicia era o fin, de que Fisterra era o fin, desde o tempo dos romanos, é o fin da terra, é o fin, de que Galicia era o fin, pero non. Enseñou unha vez Manolo Rivas que todo é un problema de perspectiva. Dixo do galego na escaleira, sempre se decía de nós, que os galegos na escaleira non sabía se subíamos ou baixábamos. Dixe, oiga, é un problema do que mira. Os galegos sabemos ben se subimos ou baixamos. Abonda de tópicos, abonda de fatalismos con o noso país, abonda de dicirnos que non, que non, que non. Pois sí, claro que sí. Tratáronos de convencer de que éramos o final, pero non, éramos o principio. Como podíamos ser o principio? E ben doado. Estamos mirando cara ao mar en Fisterra. E se nos damos a volta? Se nos damos a volta e o mar nos queda atrás, se abre diante de nós Galicia. Ábrese diante de nós Europa, ábrese diante de nós o mundo. Somos o comezo de Europa, somos o comezo do mundo neste momento. Aquí non acaba nada, isto é o principio. Isto é o principio de Europa, así de doado. Somos, hoxe e dende hoxe para sempre, o comezo de algo grande. Non podo berrar. Somos o comezo de algo grande. Fisterra non é o final, Fisterra é o comezo. Aquí vai un chiste dedicado a Tina Núñez Feijóo. Sí, cuidado, Estos días ando un pouco obsesionado co trilingüismo para esconder a prohibición das matemáticas en galego. Pois xa sabes, para ti Feijóo, Fisterra, first terra, primeira terra. Vale, de aquí para o resto do mundo. Non voto eu. Non voto a que meñareu dende a fin do mundo cara a Galicia, cara a Europa, comezando esta viaxe só. Non o fago só, non o faz tú só, non o facedes vos sós, non o facedes vos solas nin solos. Facémolo todas e todos xuntos. Toda a xente que fixo a viaxe posible de En Marea, máis de 120 mareas municipais, varios partidos políticos, miles e miles de persoas, 3.000 no primeiro momento, logo 9.000, logo 11.000, logo 12.000, logo 2.000 voluntarios para a campaña e a pre-campaña electoral, máis de 15.000 persoas nun dos procesos participativos máis importantes da historia da democracia en Galicia. E estades aquí, sodes todas e todos vos, somos Marea, somos Marea. Parabéns a todas e todos vos. Isto é un éxito que continúa o día 25, ca Marea Popular, a que protagonizamos nós, e non a Santa Compaña Popular, que irá en breve ao banquillo, tal vez da oposición, tal vez doutra oposición. Así que camiñamos, sumando, escoitando e aprendendo. Na nosa marcha, nesta marcha cara ao futuro que comece Fisterra, que ven arruimando con toda Galicia, segue para adiante, seguimos no futuro sumando xente. Veñen con nós moita xente, non só somos 15.000 que facemos esta candaina, veñen con nós os mariñeiros do Cerco, do Barbanza, das Redeiras e as Mariscadoras, na Pobra, en Ribeira, da xente do Cerco, da xente do mar, que defende a ría, que parou decididamente a lei da acuicultura para que non lle roubasen a súa riqueza e non acabasen ca nosa vida no mar.
veñen os do cerco e veñen marcando o paso máis valentes e decididas que ninguén, as asociacións de vítimas de violencia machista, os colectivos de mulleres feministas que nos amosaron antes que ninguén cal era o valor da igualdade por riba dos demais e o valor da dignidade fronte ao machismo, fronte a ese rinchado porco de pé que sigue no Ourense e pasaron 14 días de campaña electoral sin ser cesado polo seu cómplice. Son Marea. Son Marea canda nós, os traballadores de Alcoa, que queremos producindo con electricidade a prezo razoable e completando a cadea de manufactura de aluminio do noso país, xerando así emprego de calidade e unha maior plusvalía e calidade no posto de traballo. Escóitanse nesta grande marea os risos das nenas e nenos do ensino público que xa teñen así mochilas cargadas de futuro e a partir do 25 con libros de texto gratuitos e comedores escolares en condicións dignas tamén para conciliar a vida persoal e familiar dos pais e nais. Acompañan o camiño as chocallas das vacas de leite dos gandeiros cos que construiremos unha industria de transformación láctea que incremente as rentas agrarias do rural do noso país. E veñen as batas brancas da sanidade pública, de Burela a Vigo, para que ninguén quede sen atención médica nesta travesía da dignidade, como a que lle representaron cada día, que presentaron cada hospital, sen medios ou privatizado, co seu esforzo para que a ninguén lle pasase nada e a ninguén lle faltase de nada, a pesar do noso goberno. E sentimos de verdade como Marea, chegar tarde neste camiño para aqueles que xa non están con nós porque o Partido Popular lles negou a medicación que necesitaban. Non deixan nin para camiñar as calculadoras, os investigadores e as investigadoras da universidade que claman por maior I máis D máis I para poñer máis desenvolvemento, máis innovación ao servicio do conxunto da sociedade, para poder chegar ao emprego de mellor calidade, para ser vanguarda tecnolóxica e industrial como quixemos ser sempre. Entre tanta feira, entre tanta xente que viaxa con nós nesta Marea que venden de Fisterra a Compostela, nesta feira escoitamos o estourido dun avión, estrondo do avión que ven, que trae de volta a esperanza das mozas e mozos que emigraron e que volven de novo ao seu país, porque hai futuro, porque agora sí hai futuro na terra. Hai futuro na terra. Y aquí Aquí as agardan as súas aboas e os seus avós, os seus pais e nais, que agora sí miran o ceo ca esperanza de saber que non marchan, senón que volven, para non volver marchar xamais, porque van a ter oportunidades na súa terra a partir do día 25. escoito as paradas e os parados que están en movimento tamén Con esta Marea. Están parados, pero están sempre en activo, buscando traballo, buscando unha oportunidade que lles foi negado hasta agora porque preferiron roubar para os seus propios petos e para os seus amigos, en vez de dedicalo ao que teñen que dedicar os fondos públicos, que é garantir os dereitos sociais, os dereitos da cidadanía, mentre a nosa xente estaba no paro e o estaba pasando mal. Devolvede o roubado dunha vez, devolvede o roubado, entregáinos. Entregádevos. Veñen tamén nas súas mochilas cargadas os rapaces que cargaron e que acamparon nas rúas e nas plazas do 15M e sumaron maiorías de dignidade que chegou a todos os concellos do país, nalgúns representando a dignidade na oposición e noutros representando os dignísimos gobernos que amosan que é posible soñar un mundo diferente e facelo real. Están as rapaces e rapaces cas mochilas preparadas a acampar, sabendo que se de novo, se é necesario, poden prender cos dereitos das maiorías unha vez máis. Arrozáronnos o camiño, abrindo paso ás traballadoras e os traballadores
Pero antes de seguir, escoito algo, escoito as campás da Berenguela. As campás da Berenguela, avanzamos ao lonxe e escoitamos as campás da Berenguela, son o noso sino. As balandadas din, din, don, son onomatopeias do destino, do sí ou do non. Pero a nosa historia, facémola nós, non hai destino que nos marque a nosa historia, somos nós que marcamos este destino. Somos nós os que decimos sí ou se decimos non. Ninguén nos marca xa, a partir de agora, o noso destino. Tedes que decidir sí ou non. Queredes recortes? Queredes corrupción? Queredes Narcos en yates? Queredes que vos Rouben? Queredes Partido Popular? Queredes Feijóo? Claro que non, porque temos dereito a ser felices nun país xusto. Queredes dignidade? Queredes xustiza? Queredes igualdade? Queredes alegría? Queredes marea? Somos marea. Hai marea. Por o noso dereito a ser felices, por un país xusto, hai marea. Que o conto ainda non acabou. Fixéstelo moi ben, estamos facendo moi ben. Acabamos de dar un exemplo ao mundo, acabamos de conectar en directo co mundo e acabamos de lanzar a mensaxe de que a nosa historia escribímola nós. Parabéns! Decía... 5 minutinhos máis, 5 minutinhos máis. Decir, 5 minutos. Hai que chegar a Compostela. Estamos facendo o camiño, hai que chegar a Compostela. Rozar o noso camiño, este camiño que andamos dende Fisterra a Compostela, véñenolo rozando, hoxe máis que nunca, abrindo o paso ás traballadoras e os traballadores de Seaga, que manteñen limpo o monte todo o ano, para que sexa unha fonte de riqueza e non un eucaliptán pensado de eucaliptos e de canguros. sin control. Veñen filmando o camiño as xentes do audiovisual, que deixará retratado este momento, o momento da marcha da dignidade a Compostela, o momento da marea facendo historia, que será logo interpretado pola xente do teatro e recollido polas escritoras en lingua galega que soñan mundos que neste caso son reais. Esta marea infinda, porque aspira, ten a ansia de dignidade infinda, a ansia de dignidade dun país que se revolve para non ficar baixo a bota dos que gobernaron hasta ahora, porque a ansia de infinda de dignidade de Galicia tamén é incesante. Veñen o colectivo Transformos do Castelo de Monterrei, as cooperativas agrarias de Ribadeo ou as vitivinícolas do Salneso do Ribeiro, ven a plataforma de Aldán, o comité de empresa de Navantia, a xente saharaui das vacacións en paz. Veñen todos e todas eles, ninguén nos pode parar, porque somos moitas e moitos, somos demasiados, non se lle pode tapar a boca a todo un pobo o seu exercicio de dignidade. O domingo será o día esencial para esa voz que todas e todos queremos levar libre ás nosas institucións. Pero agora anoitece e vemos ao lonxe, vexo desde aquí ao lonxe, no fondo, un candidato solitario, correndo, fuxindo, un candidato que decidiu prescindir das siglas do seu partido, por vergoña, por iso corresó, Alberto Correcaminos, Alberto Núñez Feijóo.
Non pensaríades que iba a acabar. Mitin xa, non? Alberto Núñez Feijóo sabía que o Partido Popular sementou esta terra de negrura, de corrupción, de imputados, de ladróns, de acosadores sexuais, de saqueadores do público, e agora querían dar só por Galicia sí, en Galicia sí, a ver se atopaba a saída. Que sí, Feijóo, é por alá, a estación de tren a Madrid é por alá, pero o tren pasa o domingo ás 8 da tarde. Vaite, se non te vas, entre todas e todos te compramos o billete. E cando chegues aló, como decimos de Lugo, di que vas da nosa parte, xa verás que ben te tratan. Pero el non escoita, non escoita. Esta vez non foxe de min, non foxe do cara a cara con En Marea, non foxe do cara a cara de Villares, non, esta vez foxe da Santa Compaña. Está perseguido por un Ku Klux Klan de mortos vivintes, con fachos accesos dispostos a arrasalo todo. Son a Santa Compaña Popular que preside o candidato do Partido Popular, a Santa Compaña do Partido Popular que o persigue. Son moitos, pero son sobre todo 6, que representan os 6 pecados capitais. Bueno, os pecados capitais son 7. Pero eu ao lonxe vexo 6 nada máis perseguindo a Feijóo. Vexo a Aznar cas súas guerras e a ira. Vexo a Rajoy sempre en stand-by, no plasma, a preguiza. Vexo a Bárcenas cos seus millóns en Suiza, a avaricia. Vexo a Marcial, sempre insaciable de neve, a gula. Vexo a Barberá cada vez con un bolso máis caro, máis parecido a outro, máis desigual, ainda sin saber como pagalo, a envexa. E vexo a Baltar, obviamente, a luxuria. E entre todos dan cabo do pobre Feijóo. Bótanse en riba del, poñenlle a túnica e poñenlle un facho na boca. Un facho por facha, bueno. E por fin se reúne toda a Santa Compaña Popular. Sí, toda a Santa Compaña Popular, sí. Con el, o 7º pecado capital, a soberbia de non ter escoitado a todo un pobo que sufría, a soberbia de non ter escoitado o pobo que é o que máis ordena, o pobo é o que máis ordena, a xente do común, sodes as que máis ordenades, nada por riba do pobo, nada por riba da xente de Galicia, nin agora, nin nunca. Esa soberbia os vai levar a oposición. Esa é a soberbia. Ese é o pecado capital de Núñez Feijóo. Nunca máis. Pois aló vai a Tila Núñez Feijóo. O soberbio, purgando os seus pecados populares. No derradeiro convoio do tren do Divino Sainete, pensado por Curros Enríquez hai máis de 100 anos, para este destructor de Galicia. Pero nós somos moitas máis a construir que o que puido el destruir. Por iso vai ser doado reconstruir Galicia con todas e con todos vós. Súmanse este camiño cara a Compostela, do norte, polo camiño inglés, Martiño, Xulio, Jorge, os 3 tenores, que foron quen de construir nos seus concellos os primeiros acordes deste fermoso himno á alegría de Galicia que En Marea,
demostrando desde os concellos onde gobernaron que non só predicamos, senón que, como retrataba o grabado de Maruja Mayo, tamén damos trigo que sale das nosas maos, do esforzo, da dignidade, da honestidade, de xestionar ben os propios recursos, porque sí que é posible facer con pouco, moito, para empezar se non se rouba. Sí, é o básico, pero as mans cultivadoras que nos levaron a reducir o déficit mentre ampliábamos dereitos, que nos levaron a abrir bibliotecas, a recuperar para o público bibliotecas municipais, que nos levaron a establecer rendas sociais básicas, que nos levaron a remunicipalización de servicios, porque podemos xestionar mellor que as empresas privadas que se quedan con noso diñeiro. Claro que podemos facelo mellor. E veñen polo camiño portugués Carmen, Marcos e Eva, traendo os úrecos urbanos e rebeldes. Veñen polo camiño primitivo e francés, encabeza Paula, Víctor e Manuel. O sabor dun rural con futuro, comarcalizado e vivo. Veñen pola Rúa da Plata, de Ourense, polo leste, a Grande Riada, Miñota, de Ángeles, de David, de Xosantón, amosando que a montaña sabe a castaña e que é verde como a esperanza do noso país. E aquí en Compostela nos damos cita todas as mareas do país, representando esta grande marea da dignidade de Galicia que sodes todas e todos vós, co grupo parlamentario de En Marea. E co mestre, con Xosé Manuel Beiras, o mestre Beiras, que iluminou as corredoiras escuras coa súa luz e coa súa lucidez. A intelixencia política de quen leva dado unha vida inteira ao servicio de Galicia, dos seus dereitos nacionais e sociais e da xente do común. Grazas, mestre, en nome da Marea. Grazas en nome do país. Grazas, mestre. Aquí estamos, Galicia. Aquí estamos en Marea. E vamos a por todas. Vimos para reconstruir Galicia, para rematar co sufrimento, cos recortes e ca corrupción, para acabar ca era Feijóo, para construir un país xusto, con dereitos sociais, con dignidade, con igualdade, polo dereito ao pan, ao traballo, ao teito, polo dereito a ser felices. O domingo amosaremos o mundo enteiro que Europa comeza en Fisterra, que a Europa social comeza na Galicia social. Nós marcaremos o camiño a política española, abrindo unha etapa de entendemento de políticas sociais, de dereitos sociais, máis xusta, con unha Galicia máis xusta, e a toda Europa lle chegará a mensaxe clara e toda Europa se levantará con nós. E ao fin do sufrimento dos recortes da Troika estará preto. Por unha vez na vida, as galegas e os galegos non seremos o final, seremos o comezo do camiño, porque, como dixo o Xeo Novoneira, a forza do noso amor non pode ser inútil. Se podemos soñalo, podemos facelo. Non vos rindades, venceremos nós. Ai, Marea!